parece que non nos víramos en 3 meses ou 4. Eu síntome, mira que estamos en ano novo, eu síntome como se fose xa abril, polo menos. Polo menos, mi man. Vimos vestidos pa a ocasión, por suposto, pa a nosa noite de fin de ano, gravando isto en riguroso directo, por suposto. Desde a noite do 31 de decembro. Non, espera, o episodio sae o 1 de xaneiro. Pois desde a noite do 1 de xaneiro. Sí. Realmente vimos de empatada. Ainda estamos de festa do 31 de xaneiro. Pasemos isto de novo. Vale, como queiras. Como vedes, vimos vestidos pa ocasión. Se nos estades vendo por YouTube, claro, e se nos estades escoitando, pois imaginadesvos que estamos vestidos super de gala para este episodio, para esta ocasión tan especial. Eu estou guapísimo. Se me escoitades polo Spotify, estou guapísimo. Se me estás vendo no YouTube, pois xa tal. Que nos deparará este ano? Podemos empezar comentando o que sabemos que é o episodio seguinte á temporada do Fluxo, que é a véspera dos Daleks. Correcto. Que che pareceu este episodio, John? Pareceume ben, mas sinto moita falta dos episodios especiais de Natal. Porque un especial de Ano Novo está ben, mas non é o mesmo. Non é o mesmo. Dito isto, o episodio estivo bastante ben. O ser unha historia bastante desconectada do que aconteceu antes e unha historia así máis suave, pareceme que estivo ben. Tú que opinas? Pois a mí tamén me gustoume moito. Botaba moito de menos unha historia así directa, sinxela, que non se liara a trama con cousas que non viñan a conto. É directa, ten unha estrutura moi clara, a mí gustoume moito. A ver, dentro de que hai especiais de Nadal que están moi ben. Este non ten ao mellor así como moito toque de Nadal, menos porque se sitúa claramente xusto antes do Ano Novo, pero quitando ese detalle a mí gustoume moito. Que nota lle das? É que, verás, eu vin este episodio 2 veces. Vino... Xa che deu tempo a velo 2 veces? Claro, porque vin así que saiu. E despois, é que, non sei, a resaca foi moi longa, a resaca de Ano Novo, e entón... A mí pareceume que pasaran meses, unha cousa. E entón, como non tiña ben fresco, tiven que velo de novo, e vino a 1,5 de velocidade. Vino rápido. E hei de dicer que a primeira vez pareceume ben, mas non unha maravilla. Esta segunda vez, vendo máis rápido, funcionou mellor. Pareceume máis entretido. Entón, claro... Estás dicindo que o ritmo que puxeron as persoas que fixeron estarlo poñendo en cuestión, eso? Eu aquí... Estás dicindo que todo o episodio funcionaría mellor 1,5 veces máis rápido? Eu aquí só vou dicir que con un poquillo máis de ritmo o episodio funciona mellor. Dito isto, o episodio está ben, Isto non é unha crítica mordaz, é simplemente dicer que indo un pouco máis rápido funciona un pouco mellor. Mas o episodio está ben, e eu poríalle de nota un 7. Un 7 sólido. Un 7 sólido, que non gaseoso. Non, nin tampouco líquido. Tú que nota lle pos? Pois eu voume aí a arriscar e voulle dar un 7,5 gaseoso. Un 7,5 gasoso, moi ben. Sí. Episodio ademais dirixido por unha muller. Dato importante, sí. Dato importante. No. Continuade así, por favor, Dr. Who. Pasamos entón a comentar un pouco de que vai este episodio de Ano Novo e por que lle estamos dando tan boa nota. O episodio ten unha estrutura moi clara. Eso é, para min, unha das cousas que máis me gustou. Porque é verdad que eu son un pouco máis de... Prefiro unha trama máis sinxela e ben feita e que funcione que enredar a trama e enchela por riba de efectos especiais
e que non te enteres, que non a podas seguir ben, que haya ocos que nos explican e todo iso. Así que este episodio pareceume especialmente despois de vir da temporada do Fluxo, que foi enrevesada con moitas cousas polo medio, que intentamos en cada episodio do podcast digerir como podíamos e intentar explicala como podíamos. Este episodio non fai falta explicalo. Enténdese. Aparte, funciona moi ben. O sea, primeiro, é un episodio barato, porque acontece todo no mesmo sitio. E ten moi pouquiñas personaxes. Ten o que é a equipa da TARDIS, Team TARDIS, e despois 2 persoas máis, Nick e Sara. E é moi sinxeliño, cunha historia moi fácil, baseada en luz temporais, e funciona moi ben, porque é unha historia simple, sen moita ambición, ben contida, e é o que me facía falta a min. O que o grande vento do Fluxo, que de grande vento ten ben pouco, o que non tivo foi iso, tivo demasiada ambición, quixo abranxer tanto que non deu. Este non quere abranxer nada, este é sinxeliño, este quere contar unha historia pequeniña e cumpre perfectamente o que quere facer, entón funciona moi ben. Si, aparte eu tiñalle un pouco de non medo, pero bueno, viñase outro especial con Daleks de novo. Era como a ver outra vez un especial con Daleks, a ver como explican outra vez, a ver que pasa, tal. E os Daleks tuveron un papel moi concreto e moi sinxelo tamén. Non foi nada como... Sempre entendo que se relacione aos Daleks como con cousas super grandes e super importantes, ao final son os destrutores do universo que queiras. Pero aquí cumplen un papel máis... como un personaxe máis, sin irse a que hai un millón de Daleks sobrevoando a cidade nin nada polo estilo. E pareceume que tamén facía falta un pouco desto, de non repetirse tanto cos mesmos viláns ou repetirse tanto cos Daleks e un pouco sempre da mesma maneira, porque creo que viña sendo un pouco sempre da mesma maneira. Un pouco catástrofe universal, sempre vamos a morrer todos. E aquí, pois non, o que dis ti pasa nun sitio, hai eses 4 personaxes e xa está, nin siquiera os Daleks se salen desa estrutura. E iso tamén me gustou moito. Totalmente. Aparte, eu tiña medo porque os outros especiais de Ano Novo foran tamén sobre Daleks e contaban como unha historia determinada, e eu pensei que este ia ser a terceira parte daquela historia, e non, foi unha historia completamente diferente, e agradecí moito. E hei de dicer, aínda que xa o explicarei máis adiante, que os Daleks non son os maus de todo nesta historia. Non os poría como viláns. Nesta historia hai máis matices. A ver se estamos de acordo. Chegaremos aí. Entón, o enredo do episodio é o seguinte. Vemos a Team TARDIS na TARDIS, que é como rematou o episodio anterior, que se metían... Bueno, Team TARDIS, que segue sendo Dan, Jazz e a doutora. E van como se non pasara nada en toda a temporada anterior, queren ir a unha praia ou non sei onde, pero teñen que como que reiniciar a TARDIS para limpar como os restos do Fluxo. E teñen que sair porque se están dentro mentres acontece eso poden morrer e tal. Entón saen da TARDIS, pero non están na praia nin en ningún sitio así exótico, sino que están en Manchester. Que casualidade. O exótico Manchester. Bueno, para nós ao mellor un pouco, pero para Dan ao mellor non moito. E están no día de fin de ano de 2021. E aquí ven o importante deste episodio, que acontece en 8 minutos. Nos 8 minutos que van xusto antes da medianoite. Sí, só que en forma de loop ou bucles temporais. De feito, claro, eu non sabía que ia disto, como que ás veces prefiro non informarme moito de que van as cousas e velas e listo.
Claro, tópome con que teño aquí anotado no minuto 6 morre unha das personaxes principais deste episodio que dei como... vale. Pero claro. Claro, porque é un loop temporal. Entón, o morreren, resucitan ao principio outra vez do bucle, só que cada vez que hai un loop, cada vez que se reinicia a contaxe, é un minuto máis tarde. Entón, claro, na primeira volta teñen 8 minutos, na segunda teñen 7, na seguinte teñen 6, 5, entón, cada vez que fallan, teñen que repetir todo e teñen un minuto menos para conseguir sair desa situación en que están, dese loop temporal. Porque acontece unha cousa curiosa, que é que en Doctor Who, normalmente nos episodios, as personaxes principais, non, os protagonistas, nunca morren. Entón, se ves que morren, como neste caso, antes dos créditos iniciais, sabes que va a resucitar. Porque, e é moi curioso, porque, o sea, tú imagina, todo o que viviron Jazz, Dan e a doutora, todas as aventuras, o risco que estiveron, non lles aconteceu nada. De repente, saen da TARDIS, aparece un Dalek e matos. Era así tan fácil. Se non chega a ser polo McGuffin da semana de que a TARDIS criou un loop temporal, estaría mortos. A conveniencia da que falamos de Chibnall. No, Entón, non, está moi ben pensado porque iso, acontece todo nun loop temporal. Entón temos que o Team TARDIS xusto comeza onde acababa o episodio anterior, non? Como dixeche. Entón, temos que van facer un reset da TARDIS, van reiniciala para quitarlle todo o mal que lle fixera o fluxo. Entón, para reiniciala teñen que darlle o botón, sair correndo e pode tardar iso un tempo indeterminado. Por iso pensan que van estar nunha praia, só que cando saen de repente están en Manchester, nun almacén, nun sitio de trasteiros, de rochos. Entón, nese momento saen e a TARDIS fai cousas extrañas, como que vai estoupar, como que non sabemos moi ben. E encontrase iso, que están nun sitio de almacenaxe, de guardar cousas, e aparece un Dalek que os mata. En ese mesmo sitio temos no hall principal, na porta onde se entra aí, temos a persoa que traballa aí, nese local, que se chama Sara, e temos un cliente que é Nick, que vai en fin de ano, todos os anos, deixar cousas, que é como algo que ten aí. E vemos a interacción entre as dúas persoas, de Nick chegando, hola, que tal, que lle fai o mítico chiste de ei, véxote no ano que ven, e dille Sara, que estiveche practicando na casa, non? E Nick, o pobriño, pon cara de triste e di, sí, porque sí que estivera practicando, para facer un chiste aí e quedar de guai con ela e ligar con ela. Só que, entón, Nick vai para... Sara non estaba moi pola labor porque ademais traballar en fin de ano aí ti sola nese almacén ainda por enriba con Daleks, ao mellor non é así un plan así que che apeteza moito. Teño estado en festas polo que sexa. Entón é iso, entón Nick vai pro seu trasteiro, pro seu almacén, onde ten as cousas, e aí pois aparece un Dalek que matou. E Sara está baixo, tranquilamente, e nisto baixa o elevador, aparece un Dalek e mata. E xa está. E aí temos que acaba o inicio do episodio, e entón de repente... Están todos mortos. Claro, entón vemos que de repente volve a comezar o episodio despois dos créditos un minuto máis tarde, ou seja, coas cousas un minuto máis tarde. O Team TARDIS xa está fora da TARDIS, xa saiu da TARDIS, entón fan o reinicio aí. O Sara e Nick xa están falando, entón é no medio da conversa que voltan en sí, e como, isto xa o vivín, isto é un déjà vu. Entón, nese primeiro loop que se reinicia, todo acontece máis ou menos igual, ata que Nick se decata de que lembra o do Dalek. E entón di, ostras, que hai un robot extraño, que non un robot, un Dalek, mas eles non o saben. Pensa que son robots ou algo así, non sei. Xente que non coñece outro. Entón, di, aquí hai un robot asasino, teño que ir a avisar a Sara para salvala. E pola súa parte, temos a Sara que di,
ostras, que eu lembro que me matou un Dalek, teño que fuxir daqui e salvar o meu propio cu. E aí vemos, entón, que quere sair, só que non pode sair do local. Porque hai unha parede ao estilo WandaVision. Efectivamente. E ao final acaban morrendo igual. Porque neste segundo loop temporal, ao final acaban morrendo igual. É importante un detalle que é que a nai de Sara sempre a chama cando faltan uns minutos para medianoite, porque di que despois se saturan as liñas. É sempre a mesma conversa de que non, mamá, que xa non se saturan as liñas, que iso era antes. E isto é importante para despois como resolven ao final de todo o enredo. Entón, se che parece, en vez de falar do que acontece en cada loop temporal, podemos simplemente facer pois unha explicación xeral de como funciona o loop e ir contando diferentes eventos que teñen lugar. Claro, o funcionamento do loop, que como dixemos, cada vez que volven un minuto máis tarde, pero cando se reinicia é cando o Dalek, en cada loop hai máis Daleks, e matan a todos os que están no edificio nese momento, que son os dous protagonistas deste episodio, Sara e Nick, e o Team TARDIS. En cada loop tamén vanse encontrando, vanse coñecendo e van como creando o plan para salir do bucle temporal, e incluso chegan a utilizar o propio funcionamento do bucle para seguir co plan e salir desa. É dicir, planean como morrer para utilizarlo para o seguinte loop para estar noutro punto da historia xa. Entón, sabendo como funciona cada loop temporal, vamos falar de cousas que acontecen destacables dentro dos loops. Primeiro, averiguamos que Nick ten un armazén para guardar as cousas das súas exmozas. E ten moitas exmozas. Que é unha cousa curiosa, que hai un momento que di hai cousas de moitas mulleres aquí. E di, sí, hai que tiven moitas mozas, algunhas delas foron cousas dunha noite e así non duraron moito. Podería montarse o seu propio Scott Pilgrim. Claro, é que o curioso é que supostamente están pondo a Nick como un personaxe dun perdedor que non triunfa na vida, mas para non triunfar na vida liga moitísimo ese home. O sea, non para de estar con mulleres diferentes. Quer dizer, sí, é como un pouco incluso... sabes, porque despois é un stalker que vai... Sí, claro, que é un pouco turbio. Claro, porque vai todos os fins de ano para ver a Sara e para falar con ela. Como unha persoa tímida que non é capaz de falar con mulleres e ao mesmo tempo ten moitas exmozas, ou seja, hai como unha disonancia aí de personalidade. Eu penso que non o pensou moi ben aí o escritor do episodio, a.k.a. Chica. No. Claro, porque este episodio, ademais, é como unha especie de mini comedia romántica cos súas turbiedades. Pero a mí gustaríame como comedia romántica, máis en formato película. En plan, ciencia ficción, pero ao mesmo tempo a historia romántica un pouco mellor escrita, quizáis, eso sí. Sí, porque... Pero así, neste estilo. Porque a historia un pouco... A historia basease en que hai un momento despois en que están xuntos Nick e Sara e como que confesan os sentimentos. Entón é cando Nick lle conta a Sara que o motivo polo que vai en fin de ano é porque sabe que ela vai estar aí, que o seu irmán Jeff, que é o dono do armacén, sempre a vende en fin de ano para ir de festa e deixala aí. E que vai para vela ela. E que ela di que é un pouco de stalker. E ten toda a razón. E claro, que acontece? Que, como tamén falamos antes, houve un momento en que o primeiro que pensou Nick cando o Dalek foi en salvar a Sara. E o primeiro en que pensou Sara o ver o Dalek foi en salvar o seu propio cu. E entón, Nick... Que é peor, ser un stalker ou querer librarte dun stalker? É tóxico por todos os lados. Entón, É tóxico por todos os lados. A cousa é que ela, entón ao final confésalle que non tiña pensado salvalo, que tiña pensado salvar o seu propio cu. E outro queda como, de acordo. Pero o feito de que o outro
fose salvala a ela, é unha cousa que ela conmove. Que ela sente como cousiñas dentro e di, ai, que este home vai ser riquiño, que a pesar de ser extraño e ser un stalker, aínda vai ter bo corazón e todo. Entón, a pesar de ter almaséns cheos de cousas de exmosas para devolverllas, Claro, pero claro. Bueno. Claro, pois se llas pide de volta, claro. Claro, o Monopoly. Entón, esa é a cousa, que aí onde se desenvolve esa historia de amor, que é un pouco extraña, un pouco tóxica. Eu hei de dicir que a min a personaxe de Sara a min gustoume moito. No. A súa, o sea, a interpretación e a personaxe en sí a min gustaronme moito e para min sería clarísima candidata para Companion, o sea, ojalá, encantoume. Vamos ver. Encantoume. Vamos a analizar os factos. Primeiro, prefire salvar o seu propio cu antes que salvar a Nick. Deixa a Nick vendido, que o maten os Dalek, non me importa. Despois, cando se encontra coa doutora, a doutora argalla un plan e dille, tú que tes que... no seguinte loop vamos facer isto, vámonos xuntar aquí e facer isto. E ela pasa de todo, e non lle fai caso. E vai pola súa... sí. Vai pola súa conta... Eso estuvo un pouco feo. Dicindo, vou fuxir eu, e que lle den a doutora e que lle den o resto de persoas que hai aquí dentro. A ver, acababa de conocela fai 1 minuto ou 2. Eu pudo acabar de coñecer unha persoa e non quero que a mate. Vale. Así, polo xeral. Acaba de quedar un pouco de psicópata. Sabes, non sei. Eu diríalle, se hai un incendio agora e vexo que hai unha persoa, diríalle, oes, mellor que vayamos por aquí que hai un incendio. O sea, non diría, sáfate, marcharía. No, a mí gustoume moito. E ademais é unha desas veces, eu creo que cando unha actriz ou un actor saen na serie para un especial ou para un episodio en concreto, é como, xa sabes que nunca van a ser companions ou nunca van a ser o doutor e a doutora porque xa saíron. Neste caso pasoume iso, que me dou pena porque a non ser que o fagan esta vez de forma moi diferente, Aisling non vai a ser companion, me dame pena porque creo que iban a ter unha dinámica moi boa. É diferente a que vimos vendo. Non sei. Tamén tendo en conta que a Judy lle quedan 2 episodios máis, non hai moita marxa aí. Entón, ben, despois, a parte da comedia romántica, temos a historia dos Daleks. Entón, nun momento determinado descubrimos que o loop non é causado polos Daleks, senón que os Daleks se meteron no loop porque descubriron a enerxía da TARDIS. Ao reiniciar a doutora a TARDIS pois botou moita enerxía fora e creou ese loop temporal. E os Daleks, entón, vendo a asignatura enerxética, vendo a enerxía diso, pois foron ali. Porque os Daleks queren matar a doutora. En este caso, con razón. Porque os Daleks culpan a doutora do xenocidio da súa especie. Porque lembremos que durante os eventos do fluxo toda a frota Dalek que había, millóns e millóns de Daleks, morreron destruídos. E a doutora di como, pero non foi culpa miña. A cona, foi culpa da doutora, clarísimamente. Porque a doutora non fixo nada para evitalo. A doutora permitiu xenocidio tras xenocidio durante a resolución do fluxo. Entón a culpa sí que é dela. Entón os Dalek, mesmo que matar este xamal e a vinganza non sexa a solución, pois algo de razón xa van tendo en querer acabar coa doutora que aniquilou a súa raza, a súa especie. O justo que tuveron que quedar de, por fin, matar a doutora, porque ademais non é algo como que se olviden, é algo que acontece e despois volven sobre iso. Sí. Mataron a doutora varias veces incluso, deberon quedar máis a gusto de por fin poder facelo. Sí. Só que ao final de pouco valeu. E unha cousa interesante é que se neste episodio os Daleks se queren vingar porque foi exterminada a súa especie, iso significa
que todo o que aconteceu no fluxo aconteceu realmente. E que todos os efectos do fluxo están existindo na realidade de Doctor Who. Ou sexa que medio universo está destruído. E non falando do tema. É como... medio universo está destruído. No. Vamos á praia. Vamos á praia. E teño medo de que o que vai acontecer é que van deixalo así. Como xa está, xa se reconstruirá o universo só. Non vamos facer máis mencións de que o universo está destruído. Mas que o universo está destruído. Ou fan eso ou volven a tratalo como un tema principal, en plan pa un dos especiales grandes. En plan reconstruir o universo, non o sei, pero claro, é algo importante. Eu non confío nada. E entón temos que ter en conta que se ven falamos do romance entre Nick e Sara, esa non é a única historia de amor deste episodio. Porque por fin temos evidencias do shipping entre Jazz e a doutora. Temos o momento en que a doutora lles di Jazz, Dan, ficai aquí quietos que eu vou facer as cousas e vos aí quietos. E dillas, doutora, por favor, deixa de deixarnos atrás. Fainos casiño. E a doutora, sí, veña, perdón, é que teño moita presa. E marcha. Entón están Jazz e Dan, e entón Dan dille, por que non lle contas? E Jazz contarlle o que? Es que gostas dela. E que tanto se nota. E a ver, tivemos 4 anos viaxando polo mundo xuntos cando foi o fotofluxo. Xa te coñezo. Non deixabas de ver aí o holograma da doutora todo o tempo. Estás coladiña por ela. Tes aí unha caidiña. Sí, pero foi tamén un pouco entre un tanto se nota e un que ela mesma tampouco o quería reconocer, non? Sí. Claro, porque é a doutora. É a doutora. Non é unha persoa normal. E aí Dan, entón, vimos que Dan actuou de Celestino, aí primeiro con Jazz, e despois, no mesmo loop temporal, hai un momento en que é Jazz que marcha e fica Dan coa doutora, e entón dille Dan a doutora, ei, que Jazz gosta de ti, E a doutora, home, claro, tamén gosto dela, somos amigas. E no, doutora. Estás-me entendendo perfectamente. Deixa de facer a parva porque sabes perfectamente do que che falo. Só que non queres velo, ou sea, sábelo e queres ignoralo. Mas sabes que hai sentimentos, hai feelings, hai cousiñas aí. E moi ben Dan facendo Celestino. Como elas dúas non se atreven a manifestaren os sentimentos, ten que estar aí Dan de mediador dicindo, ei. Entón xa está establecido o shipping. Agora só falta que no seguinte episodio ou no seguinte que o resolvan. Veremos que acontece aí con iso. Un apuntamento aquí, Dan, se me estás vendo. Eu, quizáis, lle preguntaría antes a Jazz si pode comentarlle ao doutor. Pero, bueno, vamos a interpretar isto como un momento romántico e xa está. Pero eu faría así. Gracias, Dan, teno en conta. Pa a próxima. Que a mí gustame moito a personaxe de Dan, gustame moito, foi todo así moi cookie, e si foi algo como que sobre todo a comunidade joven como algo que estaba esperando moito. Tampouco é que, para min tampouco é a vez que máis sinais hubo sobre o romance ou tal, máis que algo que os fans querían que pasara. Claro, porque isto non o pensou Chibnall desde o comezo, senón que foi algo que foi a comunidade que no viu e que no fixo. E despois Chibnall foi quen tomou iso da comunidade e criou iso. Non é como Rose e David Tennant, que desde o principio aí estaba claro que había... Non, isto foi algo, pois, como no filme de Sonic, que a comunidade
ten unha crítica ou unha suxestión e entón que leva o filme ou a serie neste caso, entón recolle iso e di, pois ten razón, vamos integralo, vamos integrar estas suxestións da comunidade no noso produto, porque ao final é esa comunidade para quen vai dirixido o produto. Ben, facerenos caso aos fans, claro que sí. Ben feito, Chisme. Que somos as que compramos despois o merchandising. Sí. O merchandising. Que vai acontecer con isto? Vai a ser outra parella da doutora? Eu non creo. Eu casi aposto máis porque Jazz morra. Recordemos o teu momento. Jazz ten que morrer. Mata xente, hai que matar xente. Mata os compañeros. Mata Jazz, que morre. Jazz ten que morrer. De morte morrida. E xa está. Pois eu creo que vai a ir máis por aí a cousa. Porque non creo que se estableza despois de... Vimos a unha Rose, tivemos unha Riverson, outra é algo moi diferente, ou non sei, todos queremos ver aí, claro, aproveitar que hai unha doutora para ver un pouco esa relación aí sáfica, pero pode acontecer así como as mosas de Nick, de un lío un pouco, tampouco ten nada de malo. E non levalo máis alá que eso. Non facelo unha parella da doutora como tal. Pois eu sabes que che digo? A ver. Que ten razón. Entón, se che parece, antes de falar xa do desenlace do episodio, de como termina a historia, quero resaltar 4 momentiños que me pareceron moi divertidos. Entón, primeiro, o momento de Dan vacilando o Dalek. Cando ten que ser unha distracción, agarra unha caixa e vai onde o Dalek dicindolle hey mate, quero guardar isto nun almacén. E o Dalek, os Daleks non guardamos cousas. E el, que se home, que sí, que isto é un almacén, veña, garda-mo aí. É que Dan tomase moi en serio as súas misións e dixo, sí. Esta é a miña misión, aí que vou. Despois, o momento de Nick en que ten un Dalek diante, un Dalek detrás, e colle, agáchese e os Daleks matas entre eles. Ah, sí. Ese momento é moi divertido, sobre todo no momento en que chega a doutora e di, como conseguiche acabar con 2 Daleks? E dille, pois foi unha mistura de estrategia, de todo moi planeado, de usar os meus coñecementos sobre a arte da guerra, tal. Dille a doutora, agacháchete, non si? E dille, agachai. E dille a doutora, vai ben feito aí, rapaz, sí. Vai así, palmeña nas costas. Sí. Despois, outro momento moi divertido é cando Sara, que Sara é mala persoa, cando Sara se mete con Dan e entón Jazz sai na súa defensa e dille ei, co meu colega só me podo meter eu, Aí é moi bonito que ainda se sigan tratando de Sheffield e esas cousas. É que... Mira, sí. casi fixo máis Team Tardis Dan con Jazz nos poucos relativamente episodios que tivo que o Team Tardis anterior. Que sí. Como que non acabou de funcionar demasiado ben, creo. Sí, totalmente. Estes son como colegas... Sí. Ben. Ves, a Sara ibase a levar ben con Dan. Discreto. non te razón, xa está. E, para finalizar, o cuarto momento divertido, como non tiña que ser un chiste malo, un xogo de palabras ruín, que é ese momento en que Nick colle todas as cousas das súas exmozas e fai como unha barricada diante para evitar os Dalek. E chega un Dalek, lanza un rayo e destrue todas as cousas das ex de Nick. E entón, Nick, con moi bo criterio, di ex terminated. Que prefires a Nick antes que a Sara, que non me podo creer. Ex terminated. Sí. Sublime. Sí. É un humor moi fino. Traballo un humor moi fino, Nick. Eu sí. a topísimo con él.
Eu só engadiría unha escena máis graciosa, porque sei que aquí tiño apuntada ao lado dun XD e teño anotado o tempo, pero non teño que responde, así que poñereino por aquí na edición. Que sei que Sara responde algo, oh my god, me too! Pero non sei que responde. Pois a Lorena do futuro, coa maxia da edición, poderá colocar aquí o que Oh my teña que god, Nick, colocar. we have to get out of here. This is what I was coming to say to you. What? No. We're stuck in a time loop with killer robots. Okay, yeah, that makes sense. Does it? Because I actually thought I was losing my mind. No, because I've been killed twice by a robot. Oh my god, me too! Which is crazy because I'm still alive, right? But I was coming back to save you on the second time. You do what? But you weren't there. And guess that's because you were coming up to save me, right? Yeah, that was it. We must have missed each other. É un detalle en plan non gracioso realmente. Pero que sí que me gustou foi que sigan mantendo a forma de como exterminan os Daleks as persoas con ese efecto especial tan característico de Doctor Who 2005, que se vexa o esqueleto dentro da luz cando se exterminan. É como... Sí, gracias por manter un pouco esa cutres que facía tan bonito do Doctor Who antes. Que obviamente os efectos especiais ben feitos, maravilla, pero hai que manter esas cousas, hai que manter vivas esas tradicións de Doctor Who. Claro que sí, a min gustoume moito, fíxome moi feliz, porque ademais, como hubo tantas exterminacións neste episodio, podeno ver ben de veces. Sí. O carisma do fuleiro, sen dúbida. Imos entón coa resolución do enredo, e vou a explicar ademais cunha citación que aparece no propio episodio, que é, como van a sair de aí, resúmese en: se podemos permanecer vivos e estar fora do edificio cando sexa medianoite, poderíamos ter unha oportunidade. Así que ese é o plan para solucionar este enredo e rematar o episodio. E como chegan aí? Pois, cando están nunha destas ali mirando polo edificio, resulta que o Jeff, o que é o dono real do negocio, que é o irmán de Sara, leva tempo usando o edificio para almacenar as súas cousas. Cousas que non sabemos moi ben por qué, supongos que un pouco de contrabando sempre se fixo, e ten fogos de artificio no soto, na cabe, na parte de abaixo do edificio. Entón, xuntando os fogos de artificio e o facto de que a nai de Sara chama todas as veces no loop temporal minutos antes da medianoite, con esas dúas cousas a doutora argalla un plano. Só que, para que os Daleks non saiban que é o plano, ten aínda outro plano que é finxir un plano que non existe. Claro, porque ademais do que falamos antes de como funcionan os loops, o que contan é que, como non esquecen o que pasa, aprenden de cada situación que van facendo, pero non só aprenden o Tim Tardis e compañía, sino que os Dalek tamén van aprendendo. Claro, claro. Que é bonito, porque aí ten a doutora un discurso moi bonito que fala precisamente diso, de que a xente pois erra e aprende e vai facendo amigos polo camiño e tenta de novo e volve a errar e ao final, despois de tanto errar, de tanto fallar, ao final consegue facer as cousas ben. Que é un discurso bonito que resume un pouco a idea deste episodio todo. Que é equivocarse, enganarse, meter a zoca unha e outra vez, ata que ao final consegues facer ben as cousas. Que tamén é polo que eu dicía que me pareceu un episodio que funcionaba, que era claro, conciso e bonito, porque a parte da trama que é sinxela, remate con esta explicación de aprendemos dos erros e melloramos. É como, pareceme, ben, necesitábamos un episodio así, sin máis enredos que estes. Sí. Claro, e entón temos que no antepenúltimo loop a doutora entón argalla o plano, mais argalla tamén que vai usar este aprendizaxe
na contra dos Daleks. Entón, di, vamos facer o penúltimo loop que sexa totalmente unha isca, que sexa falso, para que o plano pareza e no último loop poder facer o plano de verdade. Entón, no penúltimo loop pois xa pasan de todo. Primeiro, no antepenúltimo, xusto antes de morreren para ir ao penúltimo loop, a doutora entón fai o mítico de Daleks, vos non sabedes que eu teño un plano, buah, que plano máis boteño, ides cagar patatillas, isto vai ser genial. Entón os Daleks din, e matan. Matan a ela e todo Team TARDIS. Penúltimo loop. Cada un fai o que lle sai. Vemos ese momentazo de Jazz, Dan e a doutora sentados nun sofá comendo unhas latas destas que tiñan de feixóns con bistec ou algo así era, feixóns con carne aí como aí de chill, e é genial para que os Daleks despois non saiban o que esperar. Entón despois acaban morrendo, como non, e no último loop entón o que argallan é que no sitio onde están os fogos de artificio colocan o móvil de Sara. E entón Sara, no momento que chamou a súa nai, dixo: moi importante, mamá, por favor, a miña vida depende disto, tes que me chamar cando falte un minuto para medianoite. Entón colocan o móvil onde os fogos artificiais, de maneira que, cando os Daleks chegan aí na procura da doutora e de toda esa xentiña, o que se encontran, o sea, esa xente non está, senón que hai un móvil, entón escoitan unha voz do móvil, pensan que é esa xente quen está aí, disparan o móvil está onde os fogos de artificio, entón o láser dos Dalek prende os fogos de artificio, todo estoupa e arrebentan co edificio inteiro. E nese intre, nese momento, aproveitan todas as persoas, as 5, o Team TARDIS máis Nick e Sara, para saíren do edificio e poderen estar fora cando chega a medianoite. E estoupa todo, os Daleks supónse que estoupan tamén ali cos fogos de artificio, e unha persoa descoñecida, que asumimos que é Jeff, desde a distancia, está asimeando por fogos artificiais e di: que espectáculo máis bonito criado só para min. Sí, que ademais o comezo do episodio, cando Nick vai ali a almacenar cousas, Sara pregúntalle o típico de que non sean cousas perigosas, que non prendan lume, non sei que, non sei canto, e precisamente son a xuntarse de todas esas cousas peligrosas que poden estoupar xunto cos fogos de artificio o que os salva da situación. Pero non está ben igualmente. Nenos, non xogades con lume. E lume ficou sen amigos. Ben, e para acabar temos a este niña do final, en que Nick e Sara están montando nun taxi para iren de viaxe moi lonxe, porque Sara quería ver mundo, mas como traballaba neste edificio non podía, entón, ao se librar do traballo do que non gostaba, pode finalmente viaxar polo mundo con Nick. E polo que contan, ese é o seu segundo encontro. Ou seja, o primeiro encontro é o momento do loop temporal e o segundo encontro é iren de viaxe por aí a un país afastado. Sí. Unha relación que vai demasiado rápido. Red flag. E así é como remata o episodio. Eu, xa comentei un pouco por que me gustou tanto, porque necesitaba desde fai tanto un episodio de Doctor Who así de claro. Non fai falta tantos enredos, non fan falta tantos fogos de artificio. Non fai falta con personaxes interesantes e un enredo que teña sentido, sobra. Oxalá ver máis episodios de Doctor Who así, pola miña parte. Gostei moito máis deste que de moitos outros máis importantes. E a min o que me dá é que veremos iso, porque o seguinte episodio tamén parece que vai ser deste mesmo pau, parece que vai ser unha historia contenida. E despois teremos, lembremos, fáltanos para terminar coa era Jodie Whittaker. Temos este episodio que xa foi, o seguinte episodio que será o episodio de Pascua,
O seguinte episodio, que é o especial centenario da BBC, que será para o outono. E nese episodio centenario da BBC é cando é a rexeneración de Jodie Whittaker. Aí é o último episodio dela como doutora. Ou como doutora oficialmente. Como a doutora principal. E dai saltaremos o ano que ven, en novembro, co 60 aniversario. Que vai ser un ano longo sen Doctor Who. Vai ser. Entón, temos a contaxe regresiva xa. Faltan 2 episodios para que teñamos que dicir adeus a Jodie Whittaker. E con esta dor no corazón, despedímonos ata o episodio especial de Pascua, titulado A lenda dos demos mariños. Espera, creo que lle teño que dar ganancia a isto, sorry. Dalle perdas. Perdas teño eu, o sea, de cartos e non de pis. Pero por que teño que dicir tantas tonterías, Tua culpa. Nen bargantes, xa que logo. Arromba coches. Xonki. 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 Gromo. Véspera. Hai agora moitas avésperas velutinas desas. A min os peidos é unha cousa que me dá bastante noxo. Non levo ben o tema dos peidos. Que se meten todos na tarde. Tiqui, tiqui, tiqui. Tiqui, tiqui, tiqui. Beer. Beer. Bird. Bird. Beer. Bear. Bird. Beard. Beer. Vier. Vier. La vie. La vie en rouge. Moulin rouge. Moulin rouge. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi salía en Moulin rouge. Cantaba moi ben para ser un Jedi. É verdade, sí. Tamén che digo eu que me des a min ser Tom Holland, porque é guapo rapaz, Bueno, é que a min quedame un pouco xoven. Xa, e a min quedame un pouco heterosexual, pero... De que estábamos falando? Do guapo que son. Non creo. Como son un home cis heterosexual, non podo ver series de Zendaya. Eu lin Crepúsculo, Que pensas? Sí. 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 A todos os que están... Tan campechano. Como... Sí. Como rei emérito. Despois... No. Por ti en galego. Como somos estes paleofalantes, verdad? 1, 2, 3. Un paleofalante, María. No, rime, ahora xente vai pensar que me río dos teus chistes.